A Gala contra o Cancro de Ourense celebrará o seu 10º aniversario o sábado 29 de novembro ás 8:30 da tarde no Auditorio Municipal de Ourense e contará cun cartel excepcional encabezado polo cantautor Andrés Suárez. Presentadoras serán Fátima Pego e Lucía Rodríguez, dúas grandísimas comunicadoras galegas. Depois abrirá a gala a Real Banda da Diputación de Ourense. Temos a gran humorista Marta Doviro tamén, que é galega tamén. Un grupo de danza Danzari, que é Danzas do Mundo. Castro Floxo, que estuvo na primeira gala, é unha aposta tamén persoal, que é un grupo de danza tradicional que me gusta moito. E depois, como sempre nos gusta dar oportunidade a xente tamén de Ourense, temos a Daniela González, que é unha nena de 8 anos que estuvo participando na Voz Kids, e estará con nós, e ademais de Andrés Suárez, como ben dixemos, como cabeza de cartel. Falamos dun evento que cumpre 10 anos de compromiso solidario. Pois esta idea naceu falando ali no pueblo, pois coa asociación As Canellas, de que sempre nos gustou organizar actividades, fixemos moitas actividades ali no pobo, e por organizar algo para poder axudar, como por desgraza todo o mundo ten algún amigo, familiar que sufriu a enfermidade ou a sufre, pois decidimos lanzarnos con isto, e aquí estamos.